Santo Cristo de Burgos, o galeón maldito que levou un Cristo ao fondo do mar. Bitácora, o misterio do Cristo de Burgos. Notas dunha investigadora. Lugar, Cristo de Burgos, actualmente na igrexa de San Gil Abad, en Burgos. 1. Orixe descoñecida. Anotación na libreta. Non se sabe quen o fixo, non se sabe exactamente cando. Estímase século XIII ou XIV, estilo gótico tardío, pero non hai documento definitivo da súa creación. Primeira pregunta. Por que unha imaxe tan venerada non ten autor coñecido? 2. A lenda do mar. Aquí comeza o escuro. Conta a tradición que a imaxe apareceu dentro dun barco á deriva, sen tripulación, sen explicación. Algúns din que chegou desde Flandes. Outros falan dun barco fantasma que entrou no porto sen vida humana. Non hai probas históricas sólidas do barco, pero a lenda mantívose durante séculos. Nota persoal. Todo o que chega do mar trae historia ou trae advertencia. 3. A imaxe é diferente. Observación detallada. Corpo articulado, ten articulacións nos brazos e pernas. Pel tratada con materiais pouco comúns, cabelo natural, uñas que parecen reais, algúns cren que ten pel humana tratada. Aquí entramos no delicado. Estudos antigos falan de pel curtida moi fina. Nunca se confirmou oficialmente que sexa pel humana, pero o rumor nunca morreu. Nota escrita a lápis. Por que tanto segredo arredor dos materiais? 4. A boca e o crecemento do cabelo. Durante séculos circulou a crenza de que o cabelo medraba, as uñas medraban, a boca abríase lixeiramente. Probablemente efecto da humidade, da conservación ou da imaxinación colectiva. Pero cando un rumor dura 400 anos, non é só superstición, é tradición transmitida. 5. Milagres e veneración. Foi considerado milagroso. En épocas de peste, fame e guerra, a xente acudía a el. Hai rexistros históricos de procesións e votos. O Cristo sobreviviu a incendios e guerras. Incluso durante a Guerra Civil Española non foi destruído. Nota mental. Hai imaxes que sobreviven, non por azar. 6. O silencio da Igrexa. A Igrexa nunca fomentou demasiado as partes máis escuras da lenda. Non fala do barco, non fala da pel, non fala do crecemento, só mantén a devoción, e iso é interesante. 7. Teorías racionais. Escultura gótica importada por comercio. Lenda do barco creada para aumentar devoción. Materiais naturais que reaccionan á humidade. Mitificación popular co paso do tempo. Nada sobrenatural confirmado, pero tampouco todo explicado ao 100%. Oito. Conclusión da investigadora. Última anotación na bitácora. Non todos os misterios precisan monstros.
Ás veces abonda coa fe, o medo e o tempo. O Cristo de Burgos non é terror, é historia envolta en néboa. Ampliación da investigación Cristo de Burgos. Non é único. Existe unha copia moi famosa en América. Cristo de Burgos. Cristo de Burgos. En Perú coñécese como Señor de Burgos. Iso indica que a devoción foi moi forte durante séculos, especialmente na expansión española. Cando unha imaxe viaxa así, é porque xa tiña fama de especial. 2. A cuestión da pel. Hai documentos antigos que describen ao Cristo como recoberto con pel tratada, probablemente pel de vaca moi fina, técnica policromada avanzada para a época. Articulacións feitas para representacións litúrxicas. No século XVII era relativamente habitual facer cristos articulados para escenificacións da Paixón. Nada indica oficialmente que sexa pel humana. Iso entra máis no terreo da lenda urbana. E aquí vai algo importante. Se fose pel humana real, habería estudo moderno confirmado. E non o hai. 3. O suposto barco á deriva. Non hai rexistro portuario medieval que confirme esa chegada misteriosa. É unha tradición oral. Moitas imaxes medievais teñen lendas mariñas asociadas. Era unha forma de dicir: esta imaxe non é humana, chegou por vontade divina. Era narrativa simbólica. 4. Restauracións. O Cristo foi restaurado varias veces ao longo dos séculos. Iso desmonta a idea de que estivese intacto milagrosamente. As restauracións explican cambios na expresión, movemento das articulacións, alteracións no cabelo. Moitos dos misterios nacen despois de restauracións mal documentadas. 5. O máis interesante. O que realmente chama a atención non é o sobrenatural. É isto. Sobreviviu incendios, sobreviviu guerras. Mantivo devoción continua durante séculos. Nunca perdeu relevancia. Iso fala máis da psicoloxía colectiva que do paranormal. Conclusión clara. Non hai probas sólidas de crecemento real de cabelo, pel humana confirmada, aparición nun barco fantasma. Si hai forte tradición oral, devoción histórica documentada, técnica artística avanzada medieval, construción simbólica arredor da imaxe. O poder desta historia non está no que pasou, está no que a xente necesitaba crer que pasara. O Cristo de Burgos era un misterio durante séculos, por unha combinación moi humana de factores. Non foi maxia, foi contexto, psicoloxía e necesidade colectiva. O Cristo de Burgos atópase actualmente na igrexa de San Gil Abad, na cidade de Burgos. É aí onde se ven venerando dende fai séculos,
e onde aínda se pode visitar. Igrexa de San Gil Abad, o escenario actual. O Cristo de Burgos está na igrexa de San Gil Abad, no centro histórico de Burgos. É un templo gótico do século XIV. Non é pequeno, non é discreto, ten presenza. A igrexa, fundada sobre un templo anterior románico. Arquitectura gótica castelá moi marcada. Capelas laterais con retablos renacentistas e barrocos. Moita pedra, moita sombra, moita altura. É desas igrexas onde o silencio pesa. 2. Onde está exactamente o Cristo? Non está no altar maior, está nunha capela lateral propia. Iso xa di algo. Ten o seu espazo reservado, separado, como se fose unha presenza que merece distancia. A iluminación adoita ser tenue, a sensación é íntima. 3. O que chama a atención cando ves. Testemuñas coinciden en 3 cousas. O realismo impacta máis en persoa que en foto. A expresión é dura, moi humana. As articulacións son visibles se miras con atención. Non é unha imaxe decorativa. É unha imaxe que busca provocar emoción. 4. Tradición actual. Segue habendo devoción, ofrendas, velas, oracións privadas, procesións puntuais. Non é un obxecto morto do museo, é unha imaxe viva no culto, e iso mantén o misterio activo. 5. O ambiente. Moitos dos que o visitan non senten medo, senten impacto. O misterio xa non é terror medieval, é peso histórico. Estás diante dunha peza que leva séculos escoitando pregarias. Iso psicolóxicamente impresiona. Reflexión final da investigadora. O Cristo non está escondido, non está selado, non está prohibido, está á vista. E iso é interesante. Porque o verdadeiro misterio non é onde está, é porque despois de tantos séculos segue xerando preguntas. E iso é interesante, porque o verdadeiro misterio non é onde está. É porque despois de tantos séculos segue xerando preguntas.